O Obradoiro prolongou a súa particular maldición en Tenerife. Alí volveu perder nun partido en que aguantou o ritmo local, pero en que foi claramente superado nos minutos finais de cada parte. Os de Moncho Fernández seguen cun só triunfo. Como unha acción conta máis que un feixe de palabras, queden con esta de Kravitz. E agora fan idea de como foron os primeiros 15 minutos do Obradoiro en Tenerife. Ata Moncho se desfacían aplausos. Pero no que sería un avance da resolución final, nos últimos minutos antes do descanso, os galegos apagáronse. E Tenerife con Xermadini, Singler e con esta tripla sobre a bucina de Salín, mandou o choque o descanso desde arriba. A volta volveuse a enganchar o Obradoiro. E de novo protagonizou 15 minutos notables, con Kravitz e Magui liderando a faceta anotadora. Pero igual que sucedera antes do intermedio, nos 4 últimos minutos tirou con todo. Parcial de 16-4 para os canarios, con Marceliño en modo dominador. 90-78 foi o resultado final. O Santiago Martín de Tenerife segue a ser cancha inaccesible para Obradoiro.